Ximnasia, estimulación cognitiva, informática, artes plásticas, bailes de salón ou idiomas. Estas e moitas máis son as especialidades que oferta o Concello de Ribeira para a formación de adultos ao longo do curso 2017-2018. As clases desenvolveránse nas distintas parroquias e organizaránse en función da demanda. Hoxe está aberto o plazo de inscripción. Canto antes se faga esas inscripcións, prepararemos, digamos, os obradoiros tanto aquí no Concello de Ribeira como nas súas parroquias. Estánse levando a cabo, por exemplo, en Palmeira, en Ribeira, en Eaguiño, en Corrubedo, en Artes. Os interesados xa poden inscribirse nas oficinas de Servizos Sociais ou na área de atención cidadá da Casa do Concello. Dende a Concellería de Servizos Sociais animan ao colectivo da terceira idade a participar nestas actividades, moitas delas trimestrais e outras con carácter anual, co obxectivo de superar os máis de 400 participantes do pasado ano. Alrededor, o ano pasado, foron de 400 e pico de personas as que se viron beneficiadas con estas actividades. Esperamos que cada ano aumente un pouquiño máis, eso é o noso propósito.